Bueno, pois moi bo día. Permítame que as miñas primeiras palabras nesta rolda de prensa sexan de recordo para a xente do mar que hoxe pois vive unha xornada dura pola perda desa compañeira en Baroña. Dende aquí, en o nome do Grupo Popular, enviarlle as nosas condolencias á súa familia, aos seus seres queridos, aos seus compañeiros que estamos seguros que hoxe están pasando un día difícil, como cada vez que pois unha profesional do mar sufre un accidente de tráxicas consecuencias como que vivimos hoxe. Ademais disto, é de agradecerles a súa asistencia a esta rolda de prensa, pois na que motivada fundamentalmente pola concreción xa da celebración do debate de política xeral que, como saben vostedes, terá lugar o vindeiro mércores, 8 de abril, que nos ocupará, en realidade, pois 3 días. Ese primeiro día, ese 8 de abril, centrado na intervención do presidente Rueda, que vai expoñer o seu balance de xestión e as súas iniciativas e propostas de futuro. Un segundo día no que cada grupo poderá presentar a un total de 40 propostas de resolución que supoño debatiremos intensamente ao longo do día. E, finalmente, o terceiro día no que se levará a cabo o debate e votación das propostas. Será a ocasión para que o presidente Rueda despregue no Parlamento a súa folla de ruta, na que, sen dúbida, estará marcado tanto o moito que levamos feito como o que aínda nos queda por facer. Unha folla de ruta centrada na estabilidade institucional que caracteriza a Galicia, elaborada dende unha xestión rigurosa e con sentidiño. Ao que algúns se refiren como triunfalismo, no Partido Popular de Galicia chamámoslle palabra cumprida. Palabra cumprida no ámbito da vivenda, marcada nesa folla de ruta como unha prioridade estratégica de Galicia, palabra cumprida en investimento social en ámbitos como a educación ou dos servicios públicos, porque o que nos toca é atender o que é urxente para a xente, palabra cumprida no impulso industrial e na innovación, porque tense que recoñecer a Galicia como un polo de atracción e de investimento para garantir un futuro mellor para os nosos mozos, palabra cumprida con mellores políticas fiscais, porque facemos política para as familias e para aqueles que máis apoio necesitan. Non lles negarei que para min a celebración do debate do Estado de Autonomía é unha das citas do calendario que agardo pois con maior entusiasmo e tamén con moita expectación. Con entusiasmo porque confirmarase con feitos que a Galicia de hoxe funciona, que hai un goberno que goberna e que o Partido Popular de Galicia é a solución aos problemas reais dos galegos. E fronte a isto, pois, a lóxica expectación. Que Galicia nos pintarán desta vez os grupos da oposición? Se atendemos aos precedentes e tamén as persoas que me antecederon nesta tribuna, pois pinten o que pinten, evidente que será unha Galicia que pouco ou nada terá que ver coa Galicia que coñecemos e coa Galicia na que vivimos, polo menos a inmensa maioría dos galegos. Ao longo do debate, supoño que pasaremos da habitual visión catastrofista e apocalíptica do Bloque Nacionalista Galego á visión desenfocada que nos ten acostumados o Partido Socialista de Galicia. Uns ondearán a pancarta do non a todo e outros levarán a pancarta que lles ordenen desde Madrid. Uns centrarán o seu debate en que canto peor, digamos, que lle vai a Galicia, mellor nos irá nos, e outros, como sempre, quedarán sen voz no momento no que toque defender os intereses de Galicia. Varias visións, distintas visións, pero dende logo só unha, a do presidente Rueda, co zoom posto nas necesidades reais da nosa comunidade. Se me permiten, un dos temas que con moita probabilidade se tocará nese debate será o do Xacobeo do 2027, unha oportunidade única que Galicia nin pode nin debe deixar pasar. Eu quero aproveitar esta rolda de prensa para amosar a nosa fonda preocupación polo desleixo e a inacción do Goberno central respecto á celebración que xa se está vendo comprometida, gravemente comprometida, dese Xacobeo. O Xacobeo é unha prioridade para Galicia. A semana pasada, a Xunta pedía por carta a constitución urxente da Comisión Interadministrativa, que é o órgano encargado de aprobar a programación e de activar os incentivos fiscais para as empresas colaboradoras
do Xacobeo. E debemos recordar que non estamos a falar dun evento calquera, senón probablemente do evento que marcará a senda cultural e turística de todo o 2027. Esta inexplicable demora do Goberno do Estado está a poñer en perigo a planificación do Ano Santo, en poñer en perigo a súa programación cultural e poñer en perigo o fundamental rede de patrocinadores e colaboradores que se tece arredor do Xacobeo. Imos tarde. E eu teño que preguntarme, é este un novo agravio do Goberno de Pedro Sánchez a Galicia ou é simplemente desidia? En calquera caso, Galicia nin pode permitirse novos agravios, nin pode permitirse máis desidia. Porque un evento desta envergadura que trascende as nosas fronteiras precisa de anticipación e tamén dun compromiso que a día de hoxe non se ve por parte da Administración Central. De aí que insistamos na urxencia de desbloquear o proceso para que se poida traballar con normalidade, con seguridade e con responsabilidade para que o próximo Xacobeo sexa un éxito para o conxunto da sociedade galega. E pola miña banda, máis nada, quedo á súa disposición por si hai algún tipo de aclaración ou pregunta que queran formular sobre estes temas ou sobre calquera outro.